Hola, boa tarde. Sí, hola. Marta, Sí, sí. que tal, como estás? Ben, ben. Que tal? Eu ben tamén. Quen eres? Eu son Lucía, non me coñeces? Non me dou conta agora. Bueno, Marta, pois sabes a que día estamos hoxe, non? 7 ou 6 de xuño, sí. Pois eres a nova gañadora dos Xerais. Estás en shock, estás aí. Queremos te escoitar, porque non sei se... É que non sei, pero vamos a ver, é que, Dios mío, vamos a ver. Sí, dígame. Hola, Manolo. Hola, Hola, mira, son Nanda. Estás con Raquel, verdad? estou con Raquel, sí. É que teño que darlle un recado e non Sí. tengo o teléfono apagado. Mira, unha cousiña, Raquel, que prefires que che dé unha boa nova? Mañá no recital ou agora? Ai, Nanda. Ponte matar. Raquel, están te escoitando todos, a ver que dices. Ti sabes que levo, que semana levo? Dimo coas túas palabras. Raquel, Dimo. Aian, o Bélix é a gañadora. Ai, que non podo, mira, vou a chorar. Moitísimas grazas. É un libro escrito con moito cariño, con moita dedicación. Sufrí moito para escribir ese libro. Que o hayades escollido é moi especial para min. El teléfono que has marcado no se encuentra. El teléfono que has marcado no Está como chamando. Hola, boa tarde. Como non nos colles o teléfono, voume presentar en primeiro lugar. Son Miguel García Fernández, como moita xente, pois un nome do máis común, pero son este ano membro do Premio Merlín. Como poderás supoñer, esta chamada, que non é chamada, senón audio, despois de moitas chamadas, é para comunicarche que eres o gañador da edición deste ano, así que moitísimos parabéns, disfrutamos moitísimo coa túa obra con Lollipop, e estamos desexando xa lela en formato físico e desfrutar do libre, que sobre todo o resto da xente disfrute moito del. Así que nada, moitos parabéns, lamentamos que ese teléfono non puidera ser levantado e contestado, pero desde aquí o noso audio espero que che transmitan estas felicitacións que é de parte de todo o xurado. Paso che as miñas compañeiras ou o seu aplauso, así que moitísimos parabéns.